Ilusión e compromiso. Eses son os eixes do vídeo de campaña do Partido Socialista. Un vídeo con mensaxes claros e directos que poñen de manifesto os obxectivos do grupo local de cara ás eleccións municipais. Un vídeo diverso e integrador, non? Que fixese ou que dese unha imaxen do que quere transmitir o Partido Socialista, un partido de vocación feminista e de vocación tamén de visibilizar a aquelo que pode ser minoritario, pero que é tan importante como o mayoritario, non? Baixo o lema "Pontevedra é da xente", os propios candidatos da lista son os que presentan neste vídeo as propostas do partido. Pretendía que el vídeo fuera muy sincero, por lo tanto, las personas que aparecen, que son los candidatos, algunos de ellos, lo que ellos proponen en los mensajes forma parte de su profesión, de su oficio, de su entorno, y es lo que queremos manifestar a la ciudadanía. Con esta proposta, os socialistas pretenden darlle voz a todos os colectivos e reflectir a vocación feminista, integradora e diversa do partido. Incluir a las parroquias, a la de Ponte Sampaio, Monteporreiro, el Río de los Gafos, que es una apuesta importante de Tino Fernández para esta ciudad. Aparecen, bueno, las personas que aparecen al final son personas con discapacidades, aparecen los invidentes y aparecen sordomudos. Queremos eso, que sea impactante y que comunique realmente lo que el Partido Socialista quiere hacer, el cambio que quiere hacer en esta ciudad, cambio necesario. O vídeo está publicado na web vimeo.com e en apenas 2 días xa supera o medio millar de visualizacións.